No pleno de onte deuse o visto bo para a venda directa dunha parcela do concello á empresa Custom Drinks, co voto a favor de todos os grupos. Deuse luz verde á ampliación que esta empresa quería facer dende hai tempo no polígono chantadino. Por parte de a corporación non houve ningunha pega en acreditar isto e que é para o beneficio de general, senón non se podría vender desta maneira tampouco, porque calquer enajenación de ben público ou de patrimonio pois ten que ir a subasta público a quen máis o pague, pero neste caso determínase por parte dos servicios xurídicos que se poda acreditar o ben público ou xeral desta maneira a unha empresa que quere desarrollar, crear máis postos de traballo e algunhas condicións nos lles pedimos tamén. Eu creo recordar agora de memoria dúas, concretamente unha que se quere que en 3 anos teñan desarrollado esa ampliación que pretenden facer e que os postos de traballo que poden estar entre 8 ou 14, pero nós non puxemos nin o máximo nin o mínimo, senón en torno a 10 postos de traballo que sean preferentemente de cidadáns de Chantada o día que teñan ampliación feita e queran aumentar plantilla. Os cartos que o Concello adquire pola venda utilizaranse para incentivar a posta en marcha de máis empresas no polígono. Esa cantidad que van a ser, creo recordar, 51.000 e pico de euros, nos presupostos deste ano queremos añadir outros 49.000 e chegar a unha cifra que estará en torno aos 100 xustos, para fomentar a creación de empresas e fomentar, digamos, subvencionar a creación de postos de traballo. Está sin facer aínda, digamos, o expediente para determinar de que maneira se pode favorecer a creación de postos de traballo, que vamos a facer nun tempo prudencial, pero canto antes, e, digamos, axudar á creación de postos de traballo, pois primando cada posto de traballo creado con 1.500, 2.000 ou 3.000, dependendo de como poidamos quitar, non? E esta é unha cousa que querríamos facer este ano e continuala no futuro, sempre cando as condicións económicas do Concello non o permitan, para, insisto, fomentar a creación de postos de traballo, que eu penso que nestes momentos, sempre, pero sobre todo nestes momentos, un tema fundamental, porque, lle, ver as listas de paro e incluso xa mañá leía a prensa e ver que en Chantada hai 693 personas no paro, pois é unha tristura, non? En canto á regularización da taxa para as actividades deportivas e uso das instalacións, aprobáronse tamén cunha salvedade que non estaría mal facer algunha bonificación para familias ou persoas que teñan unhas carencias económicas, digamos, severas ou importantes e que se podan ver incluso exentas. Entón vanse a publicar esas bases e nun tempo, no seguinte pleno, pode ser, por exemplo, dentro de 2 meses, no pleno ordinario, facerlle esa modificación que non estaba contemplada de facer exencións. As exencións, por exemplo, para as actividades deportivas dentro do Concello de Chantada nas instalacións que temos son absolutamente gratuitas para todos os clubs e asociacións de Chantada, pero, bueno, para outras que nos veñan de fora ou incluso outro tipo de actividades que non están dentro de o deporte escolar ou infantil, juvenil e tal, que paguen unha taxa por utilizar o pabellón ou o estadio do Sangoñedo. Sobre o recoñecemento extraxudicial tanto dos gastos farmacéuticos como dos gastos sociais dos empregados do Concello, hasta ahora daba esa circunstancia que había unha serie de funcionarios que tiñan a seguridade social ya, digamos, que a lei proíbe tajantemente que o que está con un seguro que non pode ter o outro, ou pode ter outro, pero se o costea personalmente, non? Eu estou na seguridade social e se quero ter un seguro privado, teño que pagalo eu. Hasta ahora estábase facendo cargo o Concello, desde ahora quedan na A Plus solo aqueles, me parece que son 11 funcionarios que veñen de atrás e que optaron por continuar nesa tesitura e nos parecenos ben, pero non teñen seguridade social, e os que teñen seguridade social pasan íntegramente a seguridade social e moitos deles me parece que ou algúns se acolleron a estar dentro de Adeslas tamén, pero pagando a súa cuota pertinente.
E os medicamentos que se regía tamén a deslas un pouco por o de Muface, pagaba o usuario 20% e a administración o 80%. Eso termina a 31 de decembro tamén. E o que se estaba facendo polos anteriores servicios económicos do Concello, facendo unha retención da nómina de algúns funcionarios destos que, ao parecer, non se debe facer, non é estritamente legal. Entón, agora o que se levou é a pleno para aprobar o pago por parte do 80% do Concello, e o outro 20% terán que pagar directamente os usuarios. E a partir do 1 de xaneiro xa se está pagando con arreglo ás leyes sanitarias do Estado, que son, dependendo dos ingresos, o 40%, o 50% ou o 60% dos medicamentos. E despois o gasto social, había unha cuantía tamén determinada para os funcionarios, e que se lles pagou aos funcionarios e que non se lles había pagado aos laborais. O que levamos a plene para pagarlo aos laborais tamén. E a partir tamén deste ano é un asunto que queda en stand-by hasta que a situación económica ou outras institucións decreten outra cousa, pero eso queda paralizado tamén. En canto ao plan de axuste, o rexedor chantadeino amósase optimista cos resultados económicos do Concello, correspondentes ao ano pasado. Creo recordar que se me decía desde os servicios económicos que nos saliu un ano moi bo, pero prefiero ser prudente e cando teña todos os datos na man, que este día non está interventora por un tema estritamente familiar, pero tan pronto nos veña, e neste mes deberíamos ter os datos fiables para, a través dunha roda de prensa, ou se vos chama directamente, daros un pouco os resultados económicos do 2012, que eu penso que van a ser moi favorables.